Así, desta forma, totalmente vestidos de negro e portando esquelas nas súas mans nas que podían lerse mensaxes como Rianxo morre ou DEP comercio local. Máis dun 100 de comerciantes, hosteleiros e representantes de outros sectores económicos da vila, agrupados na plataforma Somos Rianxo, escenificaron a morte dos seus negocios. Chegamos a un momento que pensamos que non podemos consentir porque Rianxo morre. É a realidade, Rianxo necesita de todo, necesita de comercio, necesita de cultura, necesita do mar, pero necesita de todo. Rianxo sin o comercio non é nada. Síntense desatendidos e reclaman a axuda do Concello para poder seguir sobrevivindo ante a forte crise que lles afecta a consecuencia da pandemia. Nós estamos facendo todo o que podemos, estamos vindo ao Concello a falar amistosamente con eles, non temos enfrentamentos con ninguén, falamos coa oposición, facemos campañas por a nosa conta, sacamos 2 partidas de bonos, os cuales nos costexamos nós, que tuveron moi boa aceptación por parte do público en xeral. Creemos que é algo que incentiva moitísimo a venta local, que non se marchen para outros sitios, pero o Concello di que sí, pero estamos a espera. Entonces non o podemos consentir xa por máis tempo, porque o pobo agoniza, é unha realidade. A gota que colmou a súa paciencia foi que a día de hoxe aínda non recibiron as axudas concedidas a través do PEI Reactiva da Deputación da Coruña, que si cobraron noutros concellos veciños. Todos os concellos veciños xa as cobraron e nós non sabemos absolutamente nada, Non temos ningún tipo de apoio, por lo menos hasta o de agora é o que todos sentimos, ou a maioría, evidentemente. Pero isto non foi o único. Que nos han dividido el pueblo con las obras del puerto. Creemos que son necesarias y la obra es lo primero, pero lo que no pueden coger es dejar a las personas ni a los comercios de lado, como han hecho. Y no entendemos por qué no dio una solución y dejó el pueblo partido en 2 durante un mes. Dijeron que iban a ser 15 días y no dio absolutamente ninguna solución. Y durante esos días fue unas pérdidas enormes para medio pueblo. E sin ninguna solución por parte do Concello. Esta foi unha das primeiras accións de protesta deste colectivo, pero non descartan facer máis, en defensa dos seus negocios e tamén do desenvolvemento futuro da vila, no que, segundo eles, cada vez se está a perder máis servizos.